As rúas de Santiago volveron encherse este asollado domingo 29 de outubro grazas aos miles de atletas dispostos a gozar dunha das festas máis emblemáticas do atletismo. A carreira pedestre popular organizada polo grupo El Correo Gallego que este ano alcanzou a súa 40ª edición. A carreira presentaba un percorrido de 12 km xa coñecidos pola maioría dos inscritos, pois volvía a ser o mesmo que en anteriores edicións. Os mesmos puntos emblemáticos volveron estar presentes dende a saída na avenida Xoán 23. A Costa de Vite sinalada por todos como a parte máis decisiva, pero tamén Santiago de Chile, tras moitos metros baixando, podía pasar factura. Dende as 10 da mañá xa cos reloxos en punto tras o cambio do horario de inverno, as pisadas dos corredores subiron pola avenida Xoán 23. O presidente da Federación Galega de Atletismo, Isidoro Hornillos, foi o encargado de dar a orde de saída á competición dos adultos. A carreira partiu da avenida Xoán 23, con todos os favoritos buscando o seu sitio entre os primeiros. Os metros iniciais en subida estiraron a cabeza do enxambre dos máis de 3.000 atletas que afrontaron a proba absoluta. Aos poucos metros, o ourensán Alejandro Fernández e o luso Nuno Costa eran os máis activos para definir un grupo cabeceiro no que lles acompañaban o ordense David Santos, o ourensán Rubén Diz, o nigrés Iván Roade e o portugués Paulo Barbos. Ao longo dos 12 km, os participantes afrontaron puntos de exixencia como a Costa de Vite, chamada sempre a ser o tramo que fai a selección definitiva cara ao triunfo. Unha carreira dura, pero cunha recompensa á altura das circunstancias. Porque só quen a completa sabe o que se sente ao entrar na Plaza do Obradoiro para encarar a liña de meta, co alboroto da xente resoando no empeadro milenario. Nese momento, o cansanzo desvanécese para deixar espazo á alegría por conquistar un ano máis e xa ben 40 a Praza do Obradoiro. Pouco máis de 37 minutos investiu en percorrer o trazado da gran proba pedestre compostelá o portugués Nuno Costa, que se proclamou vencedor absoluto da carreira promovida polo grupo El Correo Gallego. Nuno Costa entrou apenas 13 segundos antes que David Santos, que a súa vez tivo unha vantaxe de 22 segundos sobre Paulo Barbosa. Todos con marxe sobre o tetracampeón galego Lolo Penas, que marcou un tempo de 38.03, chegando sétimo á liña de meta. Nesta ocasión, Penas participou algo tocado por mor dunha lesión que comeza a recuperar, o cal lle restou posibilidades ao triunfo final. Olá, sou o Nuno Costa, corro pelo Sampaio da Estrada e sou o ganador da carreira pedestre de Santiago 2017. Sou o ganador segundo ano consecutivo, ganhei em 2016, ganhei em 2017 e o próximo ano volverei pela terceira, vou tentar lutar pela vitória outra vez. É uma carreira que me encanta bastante, sou em português, vivo aqui cerca de Santiago e a carreira pedestre é uma carreira que atrai muita gente, tem muitíssimo público, é uma carreira que me encanta fazê-la pelo público e desfrutá-la. E o próximo ano cá estarei pela terceira vitória. Non houbo sorpresas tampouco na competición feminina. A venezolana, afincada en Pontevedra, Joselín Brea, vencía de novo no Obradoiro, superando as súas rivais e tamén a súa fascitis plantar. A subida a Vite foi decisiva tamén na carreira feminina. Joselín e a lucense Marta Casanova parecían destinadas a xogarse o título nun man a man que se resolveu cando a carreira empezou a inclinarse cara arriba. Foi o momento de Joselín no ataque da campiona que no Obradoiro converteuse na primeira muller en gañar 3 edicións consecutivas, marcando un tempo de 42:18. Bueno, estoy muy contenta por mi primer lugar de hoy. Ya es el tercer año que consigo aquí ganar y la verdad que es una carrera bastante especial y me ha gustado mucho y estoy muy contenta. Espero el año que viene venir en mejor forma y dar lo mejor de mí como siempre. Seguiu na de preto, Marta segunda con 42:24, coa tudense Leticia Fernández en terceiro lugar marcando un tempo de 43:20. Bueno, pois a verdade é que estou moi contenta, moi satisfeita con este terceiro posto que conseguín hoxe aquí en Santiago. Salín decididos e dixen, bueno, Leticia, tes que sair a tope. E nada, saín aí decidida cas primeiras
bueno, fun controlándome un pouquiño e nada, ao final iba ben, e entrando xa polas calles de Santiago dixe, veña Leti, apreta hasta o final que este é o teu día hoxe. E nada, ao final o terceiro posto que estou moi contenta. Un dos alicientes da 40ª edición da Carreira Pedestre Popular de Santiago é a competición reservada aos escolares. Esa en que a festa do atletismo faise máis patente que nunca. Todos aqueles nados entre o ano 2000 e 2007 tomaron a saída ás 11:30 da mañá. Tamén desde a avenida Xoán 23, do mesmo xeito que a Carreira dos Absolutos. A concelleira de Deportes, Noa Morales, foi a encargada de dar o pistoletazo de saída na carreira escolar, despois de facelo xa o ano pasado na de adultos. Durante 7 kilómetros, a carreira foi o viveiro de novos atletas chegados dende toda Galicia. Foi para moitos deles o comezo dunha gran amizade coa pedestre, un evento que os acompañará ao longo da súa infancia para acabar desembocando na competición de adultos co paso dos anos. A máxima de que o importante é participar adquire o seu significado completo na carreira escolar, pois todos aqueles que completan os 7 kilómetros co control aberto, recordamos que péchase unha hora despois da cruce de meta do primeiro clasificado, reciben unha medalla conmemorativa como recompensa ao seu esforzo, ademais dos premios aos gañadores. Tamén para eles está reservada a gloria de rematar na Praza do Obradoiro, gozando do mesmo xeito cos adultos de percorrer a carreira e o centro histórico de Santiago. El Medina Ubi proclamouse vencedor de todas as categorías escalares da proba compostelá. O corredor africano do Sampaio alzou os brazos na Praza do Obradoiro cun impresionante tempo final de 24:51. En terceira posición entraría o gañador xuvenil Diego Alonso. O primeiro infantil, Antón Martínez, faría no posto 10º. Completaría o cadro de gañadores o vencedor alevín Pepe Sánchez Oval. En mulleres, gran superioridade para Xela Martínez, aínda en categoría alevín, que impúxose a atletas moito máis maiores que ela, entrando como primeira muller no posto 40 cun rexistro de 28:50. Os 4 primeiros postos en mulleres serían para as vencedoras en cada unha das categorías. A Xela seguiulle a primeira xuvenil Sara López, en terceiro lugar a cadete Noelia Sánchez, sendo cuarta no posto 76 a infantil Emma Arcibay. A organización tiña prevista a entrega de trofeos aos 3 primeiros corredores de cada categoría individual, así como a placa conmemorativa aos 5 primeiros colexios clasificados. Rematadas as probas, a emblemática Praza do Obradoiro estaba repleta de atletas coa satisfacción do traballo realizado e testemuña da entrega de premios, presidida polas autoridades locales e deportivas.